transmigración. Esta enerxía xa non vai ter fin. Non foi creada, nin será destruída. Irá ocupando diferentes vidas, transformándose en emocións alleas tatuadas noutros corpos paralelos, en simultáneas procesións sen pausa. Nun cálido universo apaixonado, voume dosificando con usura, ata que chegue a hora de voltar, canso e feliz, ao punto de partida. Co voso permiso, uns versos dun poema propio, en homenaxe a Lois Pereiro. Están nos domesticando, xa non rebobinamos as casetes con aquela axilidade nas articulacións e é por iso que esquecemos que un bolivic cravado nos ollos é unha arma tan válida como o verso mellor escrito. E non sabemos do poder da poesía, porque xa ninguén se atreve a recitarlle un verso de Lois Pereiro a esa porra que baixa a 100 por hora cara a nosa mandíbula tan ben preparada, grazas á evolución, para recibir todas as hostias do progreso. Están nos domesticando.